Nacín. Abriuse o caborco globular do meu ollo. O vento dispersou o día un instante e caín, xunto a toda a miña xerazón no trinque da idade, como se nunca antes, aínda que sempre. Luisa Villalta Gómez naceu o 15 de xullo de 1957 na cidade da Coruña, esa que tan ben reflectiu posteriormente na súa poesía. Esa son eu, rubindo unha e outra vez as escadas dun mundo posíbel, separado sempre pola idade, a teima e a vontade íntima de voar. No alto, a miña casa alta, e por cima un país nas nubes, lidando co sol difícil do norte, que sempre se rende as gadoupas do mar, e esquece ficar para quecerme. Estudou nas Josefinas, onde demostrou posuir xa dende moi nena unha gran intelixencia e unha memoria fotográfica. En plena adolescencia, converteuse nunha gran entusiasta da música, sen dúbida debido á influenza dos seus pais, grandes afeccionados á ópera. De moza, atopamos a Luisa presentándose a todos os procesos de selección de figurantes para as óperas que se representaban na cidade. Estuda violín e inicia deste xeito unha das súas grandes paixóns. Acaba os seus estudos de bacharelato no Instituto Feminino. Alí descubre outra das paixóns da súa vida, a literatura. Posteriormente, estuda filoloxía hispánica e galego-portuguesa, primeiro na Coruña e despois en Santiago de Compostela. Nace o seu compromiso coa lingua, a cultura, o país, Galiza. Ao pouco de rematar a carreira, remata tamén os seus estudos superiores de violín. En 1980 atopámola no grupo Escaino, xunto con Juan Fernán Bello, Paulino Pereiro e Luis Pereiro. Formou parte da Orquestra de Santiago, de varios grupos de cámara e da Xoven Orquestra de Galicia. Chega ao activismo e á loita en primeira fila, sempre fiel aos seus ideais, ao seu camiño, ao seu lugar no mundo. E comprométese con todas as causas que considera xustas, sempre do lado dos máis débiles. Reclamamos unha educación íntegra que críe nos xo traballadores, nos xo productores dunha engrenaxe económica, senón individuos, seres humanos, que teñen neste país, ademais, a característica de ser galegos e teñen dereito a seguir sendo. Unha figura desta calidade, evidentemente, que tamén foi unha persoa comprometida no plano político, no plano social, e unha persoa que soubo ler o seu tempo e que soubo estar á altura do compromiso que exixe formar parte dunha sociedade, formar parte dun país, formar parte dun tempo histórico. Como autora, adoitas encadrar a Luisa Villalta na xeración poética dos anos 80, aínda que a maior parte da súa obra foi publicada durante os anos 90. De calquera xeito, a súa voz poética conserva aínda hoxe unha total actualidade e segue a ser un referente literario fundamental nas nosas letras. En 1991 publica Música Reservada. No prólogo danos as claves deste poemario. Este libro nace dunha experiencia musical que busca o lume da palabra para entender a sombra do seu propio corpo. A poesía, a palabra melódica. Como escritora, eu creo que Luisa é unha figura excepcional, porque é moi pouco parecida a outros poetas ou outros escritores galegos. Ten, en primeiro lugar, un mundo propio. Eu creo que hai unha grande conexión e unha grande coherencia entre, en toda a súa obra, independentemente do xénero. Eu son incapaz de vela como poeta, como algo diferenciado do seu traballo como narradora ou como autora teatral. É unha unidade. E logo, sobre todo, porque eu creo que eu sempre penso dela que é unha lógica apaixonada, unha persoa que era capaz de
de como unha especie de xuno de dúas cabezas, de armonizar completamente a paixón vital, a paixón co país, a paixón á hora de focar o traballo literario, cun pensamento lóxico que é moi pouco frecuente no noso mundo. Era alguén que, como se xunou de dúas cabezas, por un lado estaba moi focada cara á reflexión, cara á indagación, cara a ese traballo de pensamento duro, difícil. Hai un poema dela dos meus preferidos de música reservada que comeza "Pensar é escuro", e por outra banda ese pensar escuro requiere tamén, exixe un traballo de concentración moi isolado, moi solitario ás veces, e por outra banda Alianza Perfeita con a Luisa, que era unha activista tamén, non? Que tiña unha enorme preocupación e que era moi lúcida á hora de analizar o país, os conflitos do país, os conflitos da cidade. Como destacaría tamén o seu rigor formal, pero sobre todo tamén o rigor de pensamento. Cando posteriormente Luisa Villalta, xa como poeta, publica un poemario en Espiral Maior, poemario que se titula Ruido, eu, un día dos que viña aquí a estudar piano, pois xa doi un exemplar. Lino e quedei absolutamente fascinado, pero levei unha gratísima sorpresa, que un dos poemas estaba dedicado a mí. Bueno, chamei nese ese día, cando leí o poema, emocionado, e dixi, Luisa, gracias, isto é unha maravilla, bueno, porque de verdade me parece un poema soberbio, e entón dixi, bueno, non te preocupes que xa se daré un manuscrito. Isto é poesía, un ruido provocado, non ornamento sonoro, arabesco para as pontas dos dedos, e necesarios encaixes para a alma dormir ou sentir a levedeza da onda cando apenas chega a romper. Provocación de boca con fame, isto. E a fame adormece ou reclama. Fronte á rutina, o rito da palabra tensa a pel do mundo, un tambor que desperta. A pel estremécese porque recoñece a morte que baila fora da tumba. Isto é tamén unha muller que resiste. Edítase en Lisboa, tamén en 1995, Rota ao interior do ollo. Sempre tiven unha idea de Luisa como unha muller cunha grande sensibilidade, onde se conxugaban pois unha serie de cousas que logo foron medrando ao longo do tempo. A súa actividade, o seu compromiso, a súa seriedade ao tomar as cousas, tamén o seu concepto e a súa vivencia da beleza, con unha finura extraordinaria, non? Aí creo que se aprecia dentro dos seus poemas. A poesía de Luisa, desde os primeiros poemas até en concreto, ou do Papagallo, creo que vai gañando en intensidade, vai gañando en autenticidade e tamén o seu esmero pola forma, incluída o rigor pola lingua, pola expresión, creo que está sempre, ¿no?, sempre presente. Tamén creo que é moi importante a súa capacidade que tiña para conxugar o local, ou, por exemplo, que era mesmo a Coruña, a cidade da Coruña, co universal, ¿no?, e co mundo do pensamento e mesmo da filosofía, ¿no? En concreto, obra que ve a luz en edición póstuma foi o libro gañador da 12ª edición do Premio de Poesía Espiral Maior. Luisa Villalta, co último libro en concreto, que foi Premio Edicións Espiral Maior, está xa nun momento da súa proxección como poeta de gran madurez. Estamos xa diante dunha poeta dunha voz plena, consciente, con gran dominio da expresión poética. Luisa Villalta, que é unha poeta moi culta, que é unha poeta da idea e da palabra, e ao mesmo tempo, remitíndonos a en concreto, este libro pois é unha homenaxe á cidade da Coruña, é unha homenaxe á súa cidade, e aí contempla a poeta unha perspectiva sentimental, unha perspectiva material, unha perspectiva histórica, é unha perspectiva crítica
de composición da cidade, de lectura da cidade a través dos seus sinais de identidade profunda, a cidade como un elemento histórico, pero como un elemento tamén ético. Aí Luisa Villalta atinxe un gran nivel como poeta. Papagaio, editado no 2006, cando Luisa xa non estaba aquí, é un traballo sobre o barrio do Papagaio da Coruña, antes da súa demolición, que fai coa fotógrafa Maribel Longueira. Unha fotografía para un poema, unha fotografía por un poema. Supón o compromiso de ser a voz das que non teñen voz, a dignidade que ou é radical ou non o é, a humanidade, a liberdade para dicir: mírame, pero... Quedamos, veo a miña casa, chegou con un Word e traía todos os 20 poemas feitos. O sea, realmente traía un libro, traía 20 poemas feitos e estas fotografías que daquela estaban todavía, eu escaneei, xas enviei, para xa colocadas, pero en Word, non? Así dunha maneira, unha maquetación moi sinxela, pero xa situadas con respecto aos poemas. Total, que empezou a leerme os poemas e quedei sin fala durante un tempo. Ela miraba pa min, eu miraba pa ela, e cando rematou, díxome, con esos ollos maravillosos que tiña: te atreverás? E xen eu, si ti te atreves, non teño nada que decir. A amizade ten flor que reventa nas paredes, sobrevive da podremia mutua e só precisa das fiestras abertas onde nace e se deita o sol de dentro. Compartir as cordas de tender a roupa, vibrantes de emoción e de necesidade, por aquelas cousas que a auga da vida non dá lavado, pola dor que as esfrega, deteriora, volve inúteis, e entón hai que poñelas a secar ao ar das bocas abertas, xanelas asustadas. Non é amor no sentido estrito da palabra, senón amor de luz, esa grande indiferencia que produce estar ao alcance, porta con porta, vida con vida, cordas coas cordas frouxas, destensadas, máis e máis a medida que a auga do tempo amolece o tecido irreversível destes nosos corpos, o único que somos. Pois comentou Luisa: mira, teño aquí un relato, breve, se non te importa, creo que podría ler, se encantou. Efectivamente, leu un relato. A mí me parece un relato magnífico, pero xa Luisa, pero mira, eu creo que ese texto, máis como peza narrativa, funcionaría moi ben como texto dramático. En narrativa publicou Silencio, ensaiamos, 1991, Teoría de xogos, 1997, e, no ano 2001, As chaves do tempo. Alén diso, participou en encontros, foros e colectivos como a Mesa pola Normalización Lingüística e a Asociación de Escritores en Lingua Galega, de cuxa directiva formou parte. Participou activamente nas movilizacións que se convocaron desde o mundo da cultura en solidaridade co povo de Palestina, contra a guerra en Irak ou a catástrofe do Prestige. Exerceu como profesora de Lingua Galega e Literatura en varios institutos, sendo o Isaac Díaz Pardo o seu último destino. Neste instituto deixou unha profunda pegada. A biblioteca leva o seu nome e cada ano, dende 2004, se organiza o certame literario Luisa Villalta. Pues la verdad es que de Luisa recuerdo cantidad de cosas, porque vivimos juntos tiempos que fueron aquí en este centro muy difíciles, tiempos de los que ponen a prueba la capacidad humana y la calidad humana de cada quien. Y ella destacó por varias cosas que son muy importantes. La primera, destacó por su no sectarismo, su capacidad para entender a los demás, para entender los puntos de vista
del contrario y, por lo tanto, integrar, cosa que en aquellas épocas que vivimos fue necesario. Fue una gran aportación que nos hizo a esta comunidad educativa y a mí personalmente, que en aquellas épocas era el director y que me veía enfangado continuamente en problemas de todo tipo y pelaje, ella siempre nos aportó el punto de vista de la serenidad. Eso fue una de sus grandes aportaciones y de sus grandes valores como ser humano. Esa grandeza la tenía Luisa, pero además tenía la capacidad de transmitirla, no solo con su dominio del lenguaje y su capacidad para explicar lo que siente, lo que vive y lo que ha aprendido, cosa que sus alumnos agradecerán o deberían de agradecer de por vida, porque eso es un legado fantástico. Por muchos reconocimientos que obtenga como escritora, para mí, como ser humano, ese reconocimiento y esas aportaciones que a mí me dejó y que dejó entre su alumnado y en la comunidad educativa son definitivos de su calidad y de lo que representó entre nosotros. Bueno, Luisa Villalta foi a miña profesora neste Instituto Isabel Díaz Pardo de Sada cando eu tiña 13, 14 anos, máis ou menos. É, desde logo, unha desas profesoras que che deixa unha impronta para toda a túa vida. As que, transcorridos os anos, podes decir que non serías a mesma persoa se non che tivera dado clase alguén como Luisa. Cando Luisa me deu clase de lingua galega, claro, con 13, con 14 anos, un pois ten as preocupacións que ten un rapaz de 13, 14 anos. Pero xa nese momento Luisa é capaz de transmitir, sobre todo, un amor inmenso por unha cultura e por unha lingua que para moitos de nós naquel momento era casi algo estrano a nós por o sitio en que vivimos e por o medio no que nos desenvolvemos. E conseguiu que ese amor callara en moita xente de moitas xeracións, marcándoas pois de por vida. A súa derradeira intervención pública como poeta foi a participación no recital de poetas galegos en solidariedade con Palestina, que se celebrou o 26 de febreiro de 2004, e ao que achegou unha composición co título Debilidade. Nese ano en que falece Luisa, a revista Boar, que se publicaba no centro, coordinada por Marisa Naveiro, por Quisa Asensio, pois lle dedica o seu número á figura de Luisa Villalta, nunha sorte de homenaxe que lle fan os propios alumnos con toda unha serie de textos sobre a súa profesora desde unha perspectiva moi persoal e moi humana e tamén con colaboracións con poemas, con textos da propia Luisa, incluso un deles inédito até ese momento. Poucos días despois daquela derradeira visita a miña casa ali en Miño, pois un día estaba eu lendo e chamou Pilar García Negro. Collendo o teléfono, estaba chorando, apenas podía articular palabra, e díxome, pero sabes unha cousa? Non, morreu Luisa Villalta. E se non pode ser. Porque claro, Luisa conservaba todavía máis esa imaxen de alegría, esa alegría de vivir que mostraba, e comecei a berrar. Estaba eu só na casa como a berrar indignado e chorando, verdad? E non me caen as vagas cando lembro. E entón, eu queria facerlle algún homenaxe digno de Luisa. Pensei que a mellor homenaxe era tocar humildemente, que non podo, sou un gran pianista, o primeiro tempo da Sonata Clara de Luna, de Beethoven. Conseguí chegar ao final. Chorai durante a súa interpretación, pero me parecía que era a homenaxe máis digna que lle podía facer eu a Luisa Villalta, que seguramente estaría escoitando en Manganaburis. Morre o 6 de marzo de 2004, unha vida roubada no momento de maior intensidade creadora, en plena madurez, participando activamente nas dúas paixóns que marcaron a súa vida, a música e a poesía. Paixóns a través das cales amosaba o seu compromiso co povo, coa terra, con Galiza. Forza, para que? Se viver é tan doce como a area do Orzán e deixar ir o sol polo monte San Pedro, pero remar
nas pegadas dos outros, uliscarnos no avance dos povos, repartir o dosel das tormentas gritándonos os nosos nomes de abaixo. Coñecín ventos suaves que nunca máis se daban detido, outra vez sempre o vento dos ventos rodeando este ponto no mundo, cabeza, garda, chave, forza e antemural do reino renacido. A beleza no rostro. O impacto da noticia. O sorriso na ollada. A brancura na pele. Os teus negros cabelos. A cadencia do verso. A palabra. Os ecos do silencio. A dozura ensaiada. O deslizar dun arco. Música reservada. A presenza distante, melodía e saudade, ficarán na memoria, branca de neve, agua clara.